Bos días, amigos. Hoxe en Veterinario de Familia imos dar unha primeira pincelada a un tema clave na medicina preventiva, que é como alimentamos aos nosos canciños e gatiños. Un tema realmente polémico, con moitas opinións enfrentadas. A por el, veña. Primeira consideración. Non podemos ir contra a propia naturaleza dos animais, contra a súa maneira de masticar, de digerir o seu metabolismo. Son carnívoros. Sobre todo o gato é un carnívoro. Mirade a súa boca, con uns molares enormes, uns caninos inmensos en proporción ao seu tamaño. Ese é un carnívoro puro. Un can ten unha boca moito menos extrema. E a nosa é unha boca moito máis de herbívoro. Quero dicir, os molares planos, están feitos así, entre comillas, para moer. Entón, consideracións básicas. Dieta vegana. Para un can, delicado. Necesitamos nutricionistas moi bons. Para un gato, directamente, forzar demasiado. Non. E sobre todo en crecemento é unha barbaridade. Segundo aspecto, dietas crudas, dietas tipo BARF. Eso é moi difícil de manexar sanitariamente. Quero dicir, para unha casa particular non ten sentido. Ten habido problemas sanitarios graves por culpa das dietas BARF. Non. Se queredes darle unha dieta dese tipo, entón facede comida caseira, cociñada. As dietas crudas son sempre delicadas. Terceiro aspecto, dietas libres de grano. Pois a inmensa maioría dos animales, tanto cans como gatos, dixeren os cereales, e que levan miles de anos convivindo con nós comendo esa dieta. Entón, hai algúns animais aos que lle ven ben, pero a maioría, bueno, non o necesitan. Suelen ser dietas de boa calidade, pero eu buscaría a calidade máis en outros aspectos. Dieta húmeda ou dieta seca? Pois nos gatos frecuentemente vai nos mellor a dieta húmeda porque tenden a beber pouco. Nos cans casi prefiro recomendar a dieta seca porque manteñe moito mellor a saúde da boca. A partir de aí, cada estilo de vida, cada raza, cada nivel de actividade, cada estado de saúde vai necesitar unha dieta adecuada. E aí xa necesitamos o concurso, eu recomendo a recomendación dun profesional que o podedes ter na vosa tenda especializada, no voso veterinario, incluso hai criadores que son bastante competentes neste sentido. Así que, dúbidas, cuestións, pois preguntade. Para iso tedes ao voso veterinario de familia. Saúdos a todos, chao.